Ainda che queda, amigo. A costa é máis jodida que Dios. Espresso macchiato, macchiato, por favore. Veña, ánimo, joder. Pedalea e deixa de chorar. Vaste moi valiente, ó. Pero depois, cando paras o vídeo, vas tamén rosmando. Eso é verdad. Unha costiña, tío, fillo de puta. Hijo de puta. Tranquilo que a venganza a ser dura. 40 km de subida, pa un becerro como eu. Que son 1000 metros de desnivel máis arriba, 1000 metros máis abaixo. Leva chorando 3 horas, por 3 costiñas de nada. Levo subindo a 3 horas, hijo de puta. Desde que salín da puta casa. Non te quentes que é peor. Despois choras, meu. Va, pois vai tomar por cu. Ves, non te quentaras. Está chulo isto. Pena que haxe que deixar o fíjado para ir a velo. A ver, ser é unha costa. Acá levamos subindo 30 km. Esa cadena falta de aceite. falta aceite tamén. Para qué? Buena xente, o chaval que vichedes no vídeo chamase Alex, é amigo meu de toda a vida. Quería dedicarlle este vídeo para decirlle que estou orgulloso del. Pesaba máis de 110 kilos, puxos un objetivo, botoulle huevos e agora está nos 90 e pico. A ruta que fixemos non é unha ruta fácil, hai que ter fondo para facela. Ao acabar o vídeo verédela. Espero que isto sea unha motivación para ti, tío, e para moitísima xente máis, que con ganas todo se pode, e con forza de voluntad e constancia. Así que a seguir, rapaces. Tamén vos digo, todo está caído por bicicleta, non vou coller en un mes.